Esta fin de semana Culleredo vai vivir un aniversario moi especial, o da agrupación folclórica Ancoradoira, que cumple ni máis ni menos que 35 anos. 35 anos que non se cumplen todos os días, se cumplen unha vez na vida, pero que se un bota a vista atrás, caramba, pois 35 anos de unha agrupación que o que busca é que perdure o noso legado, a nosa cultura musical e tradicional, pois, dende logo, algo extraordinario. A agrupación folclórica Ancoradoira o celebra de que maneira? Con 2 días de festa este venres, este sábado, o Outubro Folk, que vai a centrarse moito na esplanada Multiusos do Burgo, pero que realmente non se vai quedar aí, vai percorrer toda a localidade e vai ter ademais apoio de locais de hostalería, unha cousa que mellor que non la explique a secretaria da agrupación folclórica Ancoradoira, que é Silvia Iglesias, que está aí ao outro lado do teléfono. Silvia, moi bons días, ou boa tarde, case. Case. Moitas gracias. Bueno, o primeiro, desde a agrupación, queremos dar as gracias por este ámbito nos que podemos promocionar este feito histórico, que o que decías ti, 35 anos é un momento histórico para unha agrupación. Estamos moi contentos e ilusionados o que ven este fin de semana. Bueno, a ver, se cumplen 35 anos todos os días? Non. Como surdiu a idea de facer este Outubro Folk? Porque son 2 días pletóricos e plenos de cousas, non? Pois a idea surgiu máis que nada polo feito de facer festa, como nos gusta decir, e que había que lembrar que este feito pois se vive unha soa vez a vida e que estamos orgullosos de que sigamos. Digo eu, como, porque, por exemplo, Silvia é xente nova e na agrupación constame que hai moita xente nova. É difícil enganchar a xente nova para manter a tradición, porque ás veces xuventude e tradición como que non sempre van da man. A verdad que hai xente nova e que sí que notamos que pois hai momentos que a xente pois sí que é máis nova, sí que é máis reacia unirse, pero que sí que estamos tendo apoio das xuventudes. E que os que próbanse, pois quédanse connosco. Bueno, precisamente, pero primeiro hai que probar, o máis difícil ás veces é que se acheguen, non? Como está agora o traballo de Ancoradoira? Que actividades tendes habitualmente agora? Porque, claro, isto de enganchar a xente, de poder manter a tradición, ven a raíz de ofrecer cursos, ofrecer formación, estar aí ensayando semana tras semana. Como estades agora de actividades, digamos, regulares? Pois ahora mismo, bueno, temos pandeireta, cantareiras, tamén temos un grupo de cantareiros de nenos pequenos, tamén temos baile tanto para todas as idades, gaita, percusión, e este ano demos o paso de, por que non máis, este ano oficialmente temos clase de acordeón. Oficialmente? Explícame eso. É que hubo aí un momento moi posible de, ese non, sabes, o medo de que se nos metemos nisto e non sae, pero sí que tivemos moi boa acollida e estamos moi contentos. Bueno, o público, o perfil do alumnado, un poquinho afondando no que falábamos antes, xente o mellor máis veterana, xente moi nova, onde vai máis a xente nova? Amoldámonos a todo, hai de todo, xente de 3 anos ata máis adiante, xa tocou, eu levo, por exemplo, no meu caso levo moitos anos, ves de todo, todos moi contentos. Bueno, son 35 anos que hai que celebrar e esta fin de semana tendes, bueno, ese Outubro Folk que vai estar a esplanada Multiusos do Burgo, que non vai caber ninguén. Contanos un pouquiño, o venres 24, este venres, comenzades moi cedo, ás 7 da tarde, cantos de taberna. Fálanos desto dos cantos de taberna. Ides percorrer os bares da zona, non? Os bares do Burgo. Sí, vamos percorrer os bares do Burgo, con diferentes grupos de diferentes zoas, somos en 10 grupos, vamos a ir recorrendo pois diferentes bares e tocando un pouco tamén polas rúas, e máis que nada para dar un ambientillo pola zona.
Un ambientillo que será tremendo, non? Porque se a xente máis ben a esas horas, falo a partir das 7, a xente empeza a sair de traballar, se va a tomar algo, con musiquiña aí no ambiente, pode ser moi importante. Como foi o tema do apoio? Logo falamos, non? De que vai haber sorteo e os bares tiveron tamén os locais moito que ver, non? Pero imagino que a hostelería da zona contentísima, non? Sí, a verdade é que sí que recibimos bo apoio pola hostelería e que de verdad, sen ter un antecedente, ser o primeiro ano, pois sí que estamos moi contentos porque a hostelería deu-nos un gran apoio. Eu estou contando xa son os cantos de taberna, se o conto ben eu, polo que vai no cartel, como 16 locais que colaboran. Sí, temos 16 locais que colaboran cos cantos de taberna. Bueno, unha vez remate todo eso, marchades para a Esplanada do Burgo, non? Ese venres. Unha vez rematen os cantos de taberna polo bar, dirixense todos os grupos á Esplanada do Burgo e ali les celebraremos unha foliada. Bueno, e o da foliada vai a pon foliada libre, quer decir que se subo eu ao escenario deu no loqueira, porque se subo eu seguro que empeza a chover, pero calquera pode subir, non? Calquera evidentemente falando antes co organización. Calquer grupo, calquera xente que, bueno, pues que quera arrimarse, que toque algo tradicional, arrimarse e tocar. Bueno, como unha boa foliada, de sempre. Claro, como unha boa foliada. Pensades ou tendes previsto moito tempo, porque eso empeza ás 10 da noite, como a pouco que se suba así un pouco de xente, lo mismo xa non dormides, quedades a dormir ali. Hasta que o corpo aguante, nós seguiremos ali. Pero o día seguinte tendes máis festa. Como desfacer? Sí, o día seguinte xa empezamos cos encontros infantís. Como digo eu, como hablamos a directiva, se temos que enganchar de unha a outra, enganchamos, que para eso podemos. Bueno, ás 12, non? Do Festival Infantil. Quen vai participar? Participa, bueno, os nosos nenos, Rueiriñas, os nenos de un grupo de intercambio de Asturias. Despois tendes xantar, me parece, un xantar popular, non? Un xantar popular, teremos paella. Despois empezamos como nos chamamos a xuntaza de asociacións do Concello. Eso a partir de xa despois de comer? Sí, despois de comer a Cullerfol. Vale, segundo cartel van a actuar Silva Tuxeiras, Amigos da Gaita, Aire e Pau, As Raíñas ao lado de e unha tal agrupación folclórica encoradoira. Esa misma. Vale. Eso ao mediodía, despois de comer. Despois creo que facedes un pasarrúas e pola noite o Festival Folclórico, o aniversario en sí, non? Sí, o aniversario en sí. Se o pasarrúas precede polo tempo e nos deixa tal, faremos o pasarrúas. Temos pensado, se ten planteado, sairemos cada grupo de un sitio diferente do Burgo, para así chamar máis a xente, agrupar máis a xente e dirixirlos cara á Esplanada, e despois empeza o festival en sí. Bueno, quen vai participar? Vos tamén, supoño? Nós, o grupo de intercambio de Asturias e outro grupo de Saria. Bueno, e logo sería tempo xa para finalizar a foliada, outra foliada, non? Outra foliada. Bueno, o sea, que non, se non se escarmentou do día anterior, que ata que o corpo aguante, outra foliada o sábado, non? E quedar para o rastre, digo eu, non? Bueno, malo será. Aí o domingo, todo o domingo para descansar. Bueno, o digo porque ides levar vos o bochinche, non? Sí, temos bochinche. Tamén, bueno, contamos con sorteos, que os produtos son doados polos mercados, os comercios do Concello, do Burgo. E che preguntar, porque igual que falábamos da colaboración antes da hostelería, claro, eso levou un traballo, non? Ir percorrendo a zona, pero a acollida foi boa, non? A idea. Sí, a acollida foi moi boa. A verdade que sí que vimos que tanto os locais de ocio como os locais comerciais sí que axudáronnos e tenderonnos a man para poder facer isto e que todos sabemos. Bueno, a ver, entón agora haberá que invitar a xente, home, con todo este
estes cartéis e este panorama que hai, a de cartéis que ten despegados por todo o Concello, a publicidade que modestamente podamos contribuir nós, ninguén creo que non se vai enterar, que vai quedar sin enterarse de que esta fin de semana a Ancoradoira celebra o seu aniversario. Por se acaso, que lle decimos a xente que aínda non se enterou, Silvia? Que estabile, que atenda ben, que poña os 4 sentidos e que estaremos aí tanto vernes como sábado para a festa, porque é o que nos gusta, a festa. Haberá carpa, non? Digo eu. Haberá carpa. Esperemos que o tempo nos respete, porque aos cantos de taberna e ao pasar rúas, pero haberá carta. Por si acaso non sabemos aún se pode pasar o que poda pasar. Bueno, e despois de celebrar o cumpleanos, que outros 35 anos máis? Oxalá, que hai outros 35, 40, 50 os que veñan. Sería unha moi boa noticia porque que é unha agrupación que se encarga de facer pervivir a nosa cultura, a nosa identidade cultural, pois que cumpla tantos anos e que poda cumplir outros tantos, pois sería unha noticia culturalmente tremenda para a nosa terra. A Silvia Iglesias, a secretaria de Ancoradoira, moitas gracias por atendernos, felicidades a toda a asociación. Non se ve moitas veces que se cumpla tantos anos unha institución que se dedica á cultura e á nosa tradición, así que felicidades de verdade e, moito éxito. Moitas grazas a vos por darnos esta oportunidade de facer propaganda, que sexa bendito. Un saúdo, boa tarde. Boa tarde.